Os organizadores dos exames de acceso á universidade en Galicia defenden a súa xestión e din que non repetirán as probas. A Comisión Interuniversitaria de Galicia di que terán en conta os erros detectados nalgúns exames á hora de corrixir. Desde a Consellería de Educación piden explicacións e responsabilidades e advirten do especial coidado co que se deben tratar estas probas. O xuíz Pedraz pide os movementos bancarios do PSOE correspondentes aos anos 2024 e 2025. Tamén solicita os datos do Partido Socialista Catalán e do exdirixente socialista Gaspar Zarrías. Ademais, a UCO rexistra as oficinas da SEPI en Madrid. Investiga se desviaron 10 millóns de euros á trama liderada por Leire Díez e Santos Cerdán. Arranca a Semana Verde de Silleda e faino con récord de expositores, case 800 nesta edición. Alfonso Rueda puxo en valor o potencial desta feira que, sen perder a esencia agraria, soubo reinventarse xunto ás empresas galegas máis destacadas do sector. Son un elemento clave do espectáculo e os seus deseños non pasan desapercibidos. Falámoslles dos vestiarios das orquestras. Os seus deseñadores buscan elaborar pezas rechamantes que reforcen a imaxe estética dos artistas. Os brillos, o veludo, a pedrería e as cores vivas forman parte da súa identidade. Comezamos, boas noites. O conselleiro de Educación, Román Rodríguez, cree que a CIUGA debe dar explicacións tras os erros detectados nas probas de acceso á universidade. Na opinión do conselleiro, estas probas teñen que tratarse con especial coidado. En xogo está o futuro dos rapaces. É necesario, tratala con máis mimo, se se quere dicir dun xeito moi gráfico, non? É obvio que hai unha sucesión de errores, é obvio que hai que saber de onde xurden, é obvio que hai que evaluar as responsabilidades, pedir explicacións, pedir responsabilidades, porque non é nada banal. Os organizadores das probas atribúen a erros humanos estas incidencias nas probas de acceso. A Comisión Interuniversitaria de Galicia admite que o sistema non é infalible, pero que estes problemas son habituais. Sobre os dous exames máis polémicos, insisten en que non se van repetir, aínda que sí se van establecer criterios especiais para corrixilos. A Comisión Interuniversitaria sae ao paso das críticas de profesores e alumnos. Din que dos 40 exames da PAU, 38 foron impecables e que moitas das queixas son infundadas e sobre as que non deféndense. Todos os anos hai incidencias na PAU. Creo que realmente estamos facendo unha bola. Dunha das probas máis polémicas, a de Historia de España, só admiten un problema de interpretación. E na máis controvertida, a de debuxo técnico, creen que actuaron correctamente, dando media hora máis tras detectar dous erros. Tiña un principio denunciado que non tiña nada que ver co resto do exame. O que se dixo ao alumnado é que debían tachar esa frase. Sí que houve unha corrección técnica que sobraba unha cuestión técnica que é unha cousa, un error humano, non hai ningún sistema infalible. Aclaran que non haberá repetición, como si pasou coa proba de filosofía de 2019. Non é comparable en absoluto. E tomarán medidas para paliar posibles consecuencias nas notas finais. Adoptando criterios extraordinarios de corrección para garantir que ningún estudante resulte prexudicado. Criterios que fixarán mañá cando comece a corrección dos 80.000 exames destes 3 días. Un día máis estamos pendentes dos presuntos casos de corrupción, en concreto do sumario do caso Leire, que apunta a Pedro Sánchez. A UCO cree que o Juan, o que se refire ela, só pode ser o presidente do goberno. O Partido Popular cree que estamos diante dun episodio de delincuencia de Estado. O caso Leire pon o foco en Pedro Sánchez. No sumario a palabra de Juan aparece máis de 200 veces, do presi fálase 15 veces e do do presidente. Exemplos hai de todo tipo. Nesta mensaxe, Leire Díez comparte co expresidente da SEPI que o Juan lle enviou ánimos e nestoutra confirma que o presidente está a facer referencia ao seu traballo nunha comparecencia pública. Despois de analizar o conxunto das conversas intervidas, a Garda Civil conclúe que o termo Juan era o empregado por Leire Díez para referirse a Pedro Sánchez, mentres que a referencia ese correspondía a Santos Cerdán. O PP fala de delincuencia de Estado, advirte que hai moitos sumarios, pero só un caso. Ese caso es el caso del PSOE. Todas las tramas desembocan en el mismo punto. E apunta ao presidente. La historia de Pedro Sánchez ya está escrita. Y desde luego hay que reconocerle coherencia. Comenzó en unas saunas y va a terminar en una cloaca. No goberno... Confío plenamente en la justicia.
confían na xustiza e piden non manchar a quen traballa no PSOE. Y no se pueden ensuciar. E déixanlle este recado aos de Feijóo. El Partido Socialista es mucho Partido Socialista. Un grupo de militantes e simpatizantes socialistas impulsou a plataforma Reactiva Socialdemocracia, unha iniciativa que reclama unha rexeneración do PSOE, a convocatoria de eleccións e a apertura dunha nova etapa política sen Pedro Sánchez. A investigación sinala directamente o Ministerio do Interior e a directora da Garda Civil. Leire Díez reuniuse ata 3 veces con ela e pediulle literalmente que os axentes se puxeran de perfil nas investigacións que afectaban a Pedro Sánchez e o seu círculo. O sumario recolle ao menos 3 encontros entre Leire Díez e Mercedes González, directora xeral da Garda Civil. Nunha conversa con Juan Sánchez Yepes, ex-membro da UCO, Díez presume da súa relación coa directora xeral. Siguiente conversación va a ser con la directora de la Guardia Civil. No, yo con eso no quiero. La mía. Sí, pero la directora general de la Guardia Civil, a ver... Es de mi confianza. Leire Díez pretendía influir para que Mercedes González actuara contra a UCO, en concreto contra os axentes que investigaban o entorno de Sánchez e do goberno. Noutro audio, incluído no sumario, Díez apuntaba á necesidade de ter información de Antonio Balas, teniente coronel da UCO. No necesito a todo el mundo ahora, ¿vale? No necesito a todo el mundo, necesito a Balas. O ministro do Interior, Grande Marlasca, di que non tivo coñecemento de ningunha intromisión de mandos da Garda Civil sobre axentes da UCO e defendeu a integridade de Mercedes González. Su actuación ejemplar en todo momento y su plena honestidad. Os audios incluídos no sumario revelan cal era a función de Leire Díez na trama. Obviamente, la intención de todo esto es limpiar. Limpar xuíces, fiscais ou gardas civis que puideran supoñer un problema pro PSOE ou pro goberno. En este contexto, o xuíz Pedraz solicita os movementos bancarios do PSOE dos anos 2024 e 2025. Xa lle requeriu a información á Axencia Tributaria e a varias entidades bancarias. O xuíz atende así a petición que lle fixo a UCO para poder acceder a estes datos. Tamén se solicita a información das contas do Partido Socialista Catalán, do exdirixente do PSOE Gaspar Zarrías e doutra quincena de persoas e empresas. A investigación do caso Leire que segue aberta e hoxe con novos rexistros. A UCO estivo 10 horas na empresa Tubos Reunidos, que aparece varias veces mencionada no sumario e, igual que Plus Ultra, foi rescatada pola SEPI. Os axentes tamén entraron na Sociedade Estatal de Participacións Industriais en Madrid en busca de documentación. Investigan se desviaron 10 millóns de euros á trama liderada por Leire e o exsecretario de Organización do PSOE, Santos Cerdá. Varias das acusacións populares elevan a 6 anos de prisión a petición de pena para David Sánchez polo caso do presunto amaño da súa praza na Deputación de Badaxoz. O irmán do presidente declarou esta mañá ante o xuíz. Negou que se aproveitara do seu apelido para conseguir o traballo. Como o resto de investigados, David Sánchez respondeu só ás preguntas do seu abogado. Negou que enchufara un amigo seu na Deputación. ¿Influyó en alguien para que se dotara la plaza y se adjudicara después a favor del señor Carrero? No. 10 minutos de declaración con moito monosílabo. Sí quiso aclarar por que na fase de instrucción dixo non saber onde estaba a Oficina de Artes Escénicas que él mesmo dirixía. Porque no era entendido como una oficina con ventanilla o un edificio físico. Na súa quenda, o expresidente da Deputación negou que Pedro Sánchez lle pedira colocar o seu irmán. No me podía hablar de su hermano, primero porque tampoco es que tuviera una relación fluida, pero segundo porque ni siquiera en aquella época yo era consciente de que tuviera hermanos. E cando soubo que se presentaba o posto, isto foi o que dixo. Que gane el mejor. E o mellor, segundo os funcionarios da Deputación que tamén están imputados na causa, foi o irmán do actual presidente. Finalmente se eligió al candidato macedonio. Ya está. Insisten en que o proceso foi limpo e que David Sánchez cumpría co seu traballo. Nunca jamás nos ha llegado ninguna queja en cuanto a su trabajo o el desarrollo del mismo. Critican ademais os informes elaborados pola UCO. Unha novela de ficción. O caso quedará visto para sentenza a semana que ven. A Fiscalía pide para Sánchez e Gallardo 3 anos de cárcere polos delitos de prevaricación e tráfico de influencias. Un apuntamento do exterior. 2 soldados españois quedaron feridos e un serbio morreu nun ataque contra as tropas da ONU no Líbano. Os 3 estaban despregados preto da base que os cascos azuis teñen na localidade de Marjayún. O lugar foi alcanzado por varios proxectís de morteiro. Descoñécese a procedencia dos disparos. A zona é un dos escenarios dos enfrontamentos entre o exército israelí e a milicia xiita de Hezbollah.
Estamos de volta en Galicia, arranca a Semana Verde de Silleda. Este ano a feira conta con case 800 expositores. O presidente da Xunta destacou a fortaleza dunha cita que, sen perder a súa esencia agraria, soubo reinventarse. A 48 edición da Semana Verde bate récord de expositores con case 800 postos. Alfonso Rueda pon en valor a potencia da mostra. Eu agardo que sexa a mellor edición da Semana Verde, e xa levamos unhas cantas. E isto é un mérito colectivo. Probablemente esta sexa a feira pola que máis xente pase en 4 días, dende hoxe hasta o domingo, en toda Galicia. A feira está dedicada ao sector primario, pero ten tamén espazo para o turismo, a alimentación e a artesanía, entre outros sectores. Esta feira, que non perdeu a súa esencia de sector primario, sigue sendo a Semana Verde e, polo tanto, a esencia agraria sempre vai estar presente, supo reinventarse e ter aquí as grandes empresas galegas, representantes de moitísimas cousas. A maquinaria e as razas autóctonas galegas son dous dos grandes atractivos desta mostra. Hijos de Rivera, a compañía matriz de Estrella Galicia, incrementou a súa facturación en máis dun 6,5% en 2025. Ignacio Rivera, presidente executivo da corporación, presentou resultados na fábrica de Morás, en Arteixo, inaugurada hai agora un ano. De ali saíron uns 100 millóns de litros de cervexa en 2025, pero nos próximos anos esa cantidade vaise multiplicar ata por 10. Hijos de Rivera facturou 945 millóns nos últimos 12 meses, cun beneficio neto de 110 millóns, 15 máis que en 2024, o que significa un aumento do 16%. Estamos agora na Coruña, onde as obras na estación van deixar sen tren os usuarios que viaxan desde ali ata Santiago. Andrea Otero, cal é a alternativa? Pois a alternativa durante este período van ser os autobuses mentre se realizan esas obras nesta estación de tren da Coruña, que van contar con dúas fases. A primeira delas será dende mañá venres ata o vindeiro 25 de xuño. En este período os trens que saian dende aquí ata Vigo van facer o traxecto en autobús ata Santiago e viceversa. Os trens que vayan dende aquí, dende a Coruña, ata Lugo ou ata Ferrol farán ese mesmo traxecto en autobús ata a estación de Betanzos. O segundo período destas obras vai ser dende o vindeiro 26 de xuño ata o 10 de xullo, e nestes días esta estación vai estar completamente inoperativa por unhas obras nas vías que, por certo, tamén poden provocar modificacións nos horarios. E falando de viaxar, Bruxelas expedienta a España por obrigar os hotéis a pedir tantos datos aos clientes. A Comisión Europea cree que o sistema impulsado polo Ministerio do Interior para controlar os viaxeiros vai demasiado lonxe e podería vulnerar a normativa de protección de datos. Estamos en Bruxelas. María Calvo. Sí, Bruxelas considera excesiva a información que hotéis, apartamentos turísticos, axencias de viaxes e empresas de alugueiro de vehículos están obrigados a recoller dos seus clientes. Entre eses datos figuran métodos de pago e mesmo información de localización. Ademais, almacénanse durante 3 anos nunha base de datos a que teñen acceso as forzas de seguridade, algo que a Comisión ve desproporcionado e insuficientemente xustificado. O Goberno agora ten 2 meses para responder e rectificar. Se as explicacións non convencen a Bruxelas, o caso podería acabar ante o Tribunal de Xustiza da Unión Europea. Este que ven é o momento en que colapsa o tren de aterraxe dun avión da compañía Lufthansa no aeroporto de Frankfurt, en Alemanha. A aeronave, unha mole de case 200 toneladas, caeu de morro sobre o chan cando estaba preparado para o embarque de pasaxeiros. Varios empregados da compañía resultaron feridos. A empresa abriu unha investigación. O primeiro español infectado por antivirus xa está na súa casa. O equipo médico do Hospital Gómez Ulla deulle alta tras dar negativo nas 2 últimas PCR e pasar 3 días sen síntomas. O home de 70 anos era un pasaxeiro do barco Ondius e estaba ingresado desde o 11 de maio. Tras a alta non terá que facer corentena domiciliaria, pero vaiselle facer un seguimento clínico durante os próximos 6 meses para controlar posibles secuelas.
Mergulladores de Salvamento Marítimo afanáronse esta tarde contra o reloxo no Porto das Corvaceiras, en Pontevedra, para saber se un coche que caera do peirao e afundira no mar estaba ocupado nese momento. O vehículo estaba estacionado na rampla do Porto e a 1 da tarde esvarou ata caer na auga que o cubriu totalmente o subir a marea. A causa do accidente pode ser unha avaría do freo de man. Na recuperación colaboraron bombeiros e policía local. E outro turismo protagonizou un accidente sen danos persoais ao emborcar na peaxe da AP9 en Guísamo en sentido á Coruña contra as 2 desta tarde. Seica bateu contra un dos volardos laterais ao entrar na zona das cabinas e o impacto fixo o voltear. O condutor saíu ileso e el mesmo avisou as emerxencias. Na cuarta sesión do xuízo pola morte de Joel Quispe declarou Maritza, a súa nai e varios amigos. Estamos na Audiencia Provincial da Coruña. Patricia Vilar, que contaron na súa declaración? Moi nerviosa, visiblemente emocionada, a nai de Joel Quispe relatou como na noite de Noiteboa de 2023 o seu fillo lle dixo que ia sair con amigos e despois quedaría a dormir en casa dun deles e como o día seguinte pola mañá a Garda Civil lle comunicou o seu falecemento. Tamén contou que Joel era un apoio fundamental para ela tanto a nivel personal como a nivel económico. Tamén se escoitou o testemuño de varias persoas que estaban no lugar dos feitos e igual que outras testemuñas anteriores confirmaron que o autor confeso do crime nun primeiro momento tratou de culpar a outra persoa. Visiblemente emocionada, a nai de Joel Quispe lembrou o seu fillo como o seu principal sustento persoal e económico. Me ayudaba en todo con la niña, en casa. Económicamente también me ayudaba. ¿A usted cuándo le dan la noticia de que Joel había fallecido? A las 9 de la mañana que me comunican, vienen dos guardias civiles a casa y para mí eso no me lo creía. Declararon a máis varios amigos de Joel Quispe e que tamén coñecían algún dos mozos que sentan no banco dos acusados. Contaron que o agora autor confeso nun primeiro momento culpou unha terceira persoa. Estaba diciendo que fue Santana que estaba allí en la pelea. Si lo vi en persona, le enseñé el vídeo y ya ahí como que también dije, tienen que ser ellos, o sea, es que me lo lía y dije, tienen que ser ellos. Y después a Luis como que se quedó sorprendido y no me dijo nada. Nosotros llamamos a los amigos de Joel, a Rich y toda esta gente para que viniera a hablar con él. Vinieron con la policía, el Rich vino con la policía y se lo llevaron. Y luego cuando se lo llevaron dijo que él había sido el culpable. O xuízo con tribunal de xurado segue mañá coas declaracións de 12 investigadores da Policía Nacional. Alzo la mirada, alzo la mirada. O Papa contará na súa biblioteca persoal cun facsímil do Códice Calixtino. O Arquivo Biblioteca da Catedral de Santiago presentou unha nova edición e o primeiro exemplar será para León XIV. Trátase dunha edición de 500 exemplares que realizaron seguindo un proceso artesanal para copiar con fidelidade o original, mesmo os defectos e as marcas, as cicatrices que lle foi deixando o paso do tempo. A música terá un especial protagonismo na visita de León XIV. Algúns dos momentos máis emotivos do encontro entre o Papa e os fiéis levará a banda sonora de artistas como Siloé, Bustamante ou Íñigo Quintero. Os peregrinos que acompañen o Papa poderán gozar dun auténtico festival da fe. Desde Galicia, o coruñés Íñigo Quintero formará parte do elenco de artistas encargados de poñer a banda sonora. Criminales, por los ladrones, por los que erran en soledad. Se a visita do Papa vai encher os fiéis de emoción, a música canalizará todo o sentimento que acompaña unha viaxe histórica. Farao en cada parada, tanto en Madrid como Barcelona e as Canarias. O fenómeno musical Cristián Jacuna tamén levará a súa música diante do Bispo de Roma. Tamén se sumarán outros artistas como Niña Pastori, Beret ou Siloé. Todos los besos que damos, todos empiezan aquí y se nos va de las manos. Para eles será unha das actuacións máis importantes, igual que para Bustamante, Rosalén ou Diana Navarro. Todos me saben a ti.
Viaxe do Papa León XIV a España. A Televisión de Galicia fará unha ampla cobertura especial da súa viaxe, con 3 destinos principais. Madrid, con 3 grandes eventos, a benvida no Palacio Real, a Santa Misa na Praza de Cibeles e a procesión do Corpus. Barcelona, co acto central da Santa Misa na Basílica da Sagrada Familia e a bendición da Torre de Xesucristo. Illas Canarias, coa celebración da Santa Misa nas Palmas e Santa Cruz de Tenerife. O Papa visita España. Non perdas detalle na Televisión de Galicia. A familia de Valle Inclán cede ao Museo de Pontevedra a colección privada do escritor. Inclúe pezas persoais e documentación inédita que quedarán expostas de xeito permanente. É o molde da máscara mortuoria que o escultor Asora fixo do seu amigo Ramón María de Valle Inclán acabado de falecer. Forma parte, xunto a pinturas, fotografías, obxetos persoais e domésticos, da colección privada do escritor. Protexida pola familia durante case un século, agora pasará a ser custodiada de xeito permanente polo Museo de Pontevedra. Casi 3 anos de negociación, discreta, seria, na que o que nos queríamos e o que querían eles era que o legado de Valle Inclán fose exposto e fose disponible para todo o mundo, para ser estudado, para coñecer esa figura tan universal, tan poliédrica. Caricaturas, manuscritos inéditos, correspondencia con outras personalidades da cultura, un conxunto patrimonial para contextualizar, entender e divulgar a figura dun galego universal. Vai haber un espacio habilitado para estudiar a figura de Valle Inclán, para coñecer a figura de Valle Inclán, e iso, ligar o nome de Valle Inclán ao Museo de Pontevedra, Pontevedra e a Galicia, creo que redefine non só o museo, sino a figura propia de Valle Inclán. Toda a herdanza está destinada a ser repartida, dixo seu neto, froito dunha operación que se achega aos 290.000 euros. Esa herdanza será patrimonio de todos. A Cidade da Cultura mostra a riqueza artística das culturas do Pacífico. Un artista representou unha cerimonia tradicional na inauguración da exposición. Reúne máis de 200 obxetos. Entre as pezas históricas e contemporáneas hai desde máscaras rituais ata vestidos de noiva feitos con casca de árbores. Visten traxes e vestidos cheos de cor e brillo sobre o escenario. A apariencia visual é parte do seu espectáculo, pero ata que punto o vestiario define a proposta musical das orquestras? Vémolo. Forma parte do espectáculo, contribuindo a xerar a imaxe impactante e profesional que define a cada orquesta sobre o escenario. Falamos do vestiario. Eu creo que é parte fundamental do espectáculo. Igual que as luces, igual que as pantallas, igual que o repertorio. Gonzalo encárgase da moda masculina. Entre a súa clientela figuran ata 20 orquestras e grupos galegos. Este é o Celeste que leva Panorama en este momento, vale? Os 4 cantantes de Panorama. E este é o traxe que buscamos para emular o show de Bad Bunny na Super Bowl. A súa misión, dar con aquilo que cada artista lle solicita. Aprendemos ata a colocar camisas con velcros para que non haya que poñer botóns, que todo sea rápido, que todo sea cómodo. Pero bueno, basicamente nos mesmo o que facemos é ser conseguidores. Conseguimos ya aquilo que están buscando, que despois moitas veces eles tunean. E cando non se consegue, hai que buscar alternativas. Non había traxe de ese color nin parecido. E con 2 traxes tuvemos que facer un. Con 2 traxes, unha labor das modistas impresionante. Aí, se alguén hai que baixar o sombreiro é as modistas das orquestas. Porque o espectáculo debe continuar. Deixounos aos 56 anos Marian Satrapi, autora iraniana de cómic, recoñecida mundialmente por Persépole, unha novela gráfica que retrata a súa infancia durante a Revolución Islámica ata a súa adolescencia e o exilio a Europa. As páxinas de Persépole critican o réxime dos ayatolás con dureza e con compromiso. Foi distinguida en 2024 co Princesa de Asturias de Comunicación e Humanidades. Nun comunicado, a familia di que María morreu de tristeza pouco máis dun ano despois de que morrera tamén o seu esposo e amor da súa vida. Ata mañá, que pase unha feliz noite.